O presidente de Portos de Galicia fixo público que o día 14 de xuño será aplicable na nosa comunidade a primeira lei de portos autonómica, unha lei para a xestión e administración portuaria que xa foi publicada no Diario Oficial de Galicia. Unhas declaracións que Durán realizou durante a presentación do balance do Plan de Limpeza de Dársenas 2017, un plan que neste ano cumpre a súa cuarta edición e que o presidente considera imprescindible e fundamental na actualidade. Durán quixo lembrar que o Plan de Limpeza de Dársenas non é unha dragaxe, senón que aquí se realiza unha recollida selectiva de residuos. E sempre comentamos que non se trata dunha dragaxe, porque unha dragaxe implica a retirada de materiais como poden ser áridos, lodos, finos, temas que se van depositando pois cos procesos da dinámica litoral, etc. Sinón que aquí son obxectos. Obxectos, pois, a veces moi curiosos, como pode ser algunha moto, algunha bicicleta, outras veces son obxectos que caen xa dun xeito quizás máis accidental, como pode ser unha caixa na que se descarga o pescado dun barco en Peirao, ou unha nasa, ou pois, a veces defensas dun barco, esas rodas que lle dan protección ao casco, e bueno, pois son as que se están producindo. No 2017 este plan estivo activo en 5 portos da provincia de Pontevedra, en Cesantes, Baiona, Bueu, Meloxo e Vilanova. No que o ámbito das Rías Baixas entendidas, por suposto, tamén coas que corresponden á provincia da Coruña, foron este ano 24.560 kilos, e dos cuales na provincia de Pontevedra foron 18.060. En consecuencia, total de 4 anos de vixencia deste plan, 166.310 kilos de residuos. O presidente dixo esta mañá que para Portos de Galicia esta liña de traballo é fundamental. Un plan que busca, sobre todo, 3 obxectivos: mellorar a seguridade nas augas internas, protexer a fauna mariña e reforzar a sostibilidade ambiental.